Monforte recibirá do 28 ao 30 de xuño a un visitante moi especial, o actual conde de Lemos e duque de Alba, Carlos Fitzjames Stewart, que será nomeado fillo adoptivo da cidade. Este anuncio foi feito polo alcalde monfortino, que deu conta do proceso que levou a cabo para facer realidade esta visita oficial, moi importante para Monforte, dixo José Tomé, pola relación histórica ca Casa de Alba como herdeira do condado de Lemos e pola promoción e proxección que se dá á cidade. O conseguinte beneficio que terá cara ao futuro para o comercio, para a hostelería e para o turismo en xeral, porque isto sempre axuda a promocionar. Estou convencido tamén de que os monfortinos e as monfortinas van a acoller esta visita con moito cariño e que tamén van participar como público no pleno, porque é aberto ao público, no pleno onde se lle fará entrega dos atributos, o seu recoñecemento, e tamén o poden facer, se así o consideran, pois pola visita que faga polas rúas peonís do casco histórico de Monforte. O duque, que virá acompañado dos seus 2 fillos, chegará o venres pola tarde, pernotará no Parador. Xa o sábado terá lugar un pleno extraordinario, onde lle será entregado o nomeamento de fillo adoptivo, así como a medalla e a insignia oficiais do Concello. Ademais, asinará no libro de honra. A continuación, o seu percorrido polos lugares máis emblemáticos da cidade comenzará no Museo de Arte Sacra das Clarisas. Esta é unha das 2 visitas que o duque manifestou interese, coñecer o Museo das Clarisas e o outro é coñecer os Escolapios. Evidentemente, ambos monumentos e museos moi relacionados ca Casa de Alba. O sábado a visita tamén incluirá, ademais dos Escolapios, un paseo polo casco histórico e xa o domingo haberá unha visita oficial á Deputación e unha cata de viños na adega Algueira. Queríamos que se marchara da Ribeira Sacra e tampouco sen coñecer unha adega instalada ademais no terreno ao lado, nas proximidades dos bancales, dos ocalcos das viñas heroicas, como chamamos, non? Carlos Fitzjames Stewart, que é o 23º conde de Lemos, será nomeado fillo adoptivo de Monforte nun pleno extraordinario o día 12 de xuño.